Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, como sempre que se producen nomeamentos na Xunta de Galicia, van como primeiro acordo do Consello. Neste Consello procedimos a varios nomeamentos e, polo tanto, é o primeiro acordo dos que lle dou conta. Son todos nomeamentos nos segundos niveis da Xunta de Galicia, pensando nos desafíos que temos nesta segunda parte da legislatura. O primeiro nomeamento, co correspondente cesa a petición propia do seu titular, é na Delegación Territorial da Xunta en Lugo. Cesa o actual delegado, Javier Arias, e pasa a asumir este cargo Alfonso Villares Bermúdez. Licenciado en Veterinaria pola Universidade de Santiago de Compostela, exerceu a súa profesión ao mesmo tempo que daba os seus primeiros pasos no Concello de Cervo, alcalde do ano 2007, revalidou en 4 eleccións máis, vicepresidente da FEGAN tamén, e, como coñecen, entre suño do ano 2023 e suño do ano pasado, 2025, conselleiro do Mar, dimitiu por unha acusación da que a Xustiza acabou arquivando e agora retoma a súa carreira política como delegado da Xunta en Lugo. Na Delegación Territorial de Pontevedra, cesa, tamén a petición propia, Agustín Reguera Ocampo e será novo delegado Pablo Fernández López, que, dende o ano 2023, ocupaba o cargo de secretario xeral de Emprego. Enxeñeiro industrial, nado en 1984, foi, antes de incorporarse á Xunta, fundador e xerente dun estudio de enxeñería e presidente da Asociación de Xóvenes Empresarios de Pontevedra, tamén concelleiro no Concello de Pontevedra, en 2 etapas, e, dende agora, novo delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra. Na Consellería de Política Social e Igualdade se produce un relevo da actual directora xeral de Igualdade, María Quintiana Pérez, que pasa a ser relevada por Eloína Injerto López, que será nova directora xeral de Promoción de Igualdade da Xunta de Galicia. Natural de Lugo, graduada en Traballo Social pola Universidade de Santiago de Compostela, desempeñou toda a súa trayectoria laboral no ámbito social. Traballadora social en varios concellos de Lugo, posteriormente na Fundación Juan Soñador, coordinadora territorial e logo directora territorial. E do ano 2019 ao ano 2023 foi presidenta da Rede Galega contra a Pobreza e dende o ano pasado era a directora xerente da Fundación Pública para o apoio ao exercicio da capacidade xurídica, coñecida como FUNGA. Na Consellería de Sanidade hai 2 nomeamentos. O primeiro, previo cese tamén a petición propia do seu actual responsable, nomeamos novo xerente do Servicio Galego de Saúde a Luís Ángel León Mateos. Nado en Arcade, hai 55 anos, licenciado en Medicina pola Universidade de Navarra, doutor pola Universidade de Santiago de Compostela, onde é profesor asociado e coordinador no título de Oncoloxía de Precisión. Traballou nos hospitais de Santiago, Vigo, Ferrol e Pontevedra, ademais de realizar estadías en hospitais en Houston e Nova York. Especialista en oncoloxía, como decía, e presidente do Comité Molecular de Tumores do Sergas neste momento. E ten experiencia de xestión, foi subdirector de Investigación, Docencia e Innovación do Sergas e director de área na Axencia Galega do Coñecemento en Saúde. E o segundo nomeamento, cumprindo un anuncio, un compromiso no debate desta autonomía, recordarán que anunciábamos a creación dunha dirección xeral ocupada especificamente de todo o que ten que ver coa atención primaria e comunitaria na sanidade pública. Por lo tanto, crease esta nova Dirección Xeral de Atención Primaria e Comunitaria e o seu primeiro responsable será Salvador Mariño Ajeitos Monteagudo. Nado en Ribeira, ano 73, licenciado en Medicina pola Universidade de Santiago de Compostela e especialista en Medicina Familiar e Comunitaria.
Foi médico de familia en varios centros de saúde e traballou tamén en varios PAC, en varios puntos de atención continuada. E durante a última década desempeñou labores de xestión, primeiro como director de atención primaria e urxencias en Ferrol, despois como xerente do Hospital de Barbanza e, dende o ano 23, director asistencial da área sanitaria de Ferrol. Na Consellería do Mar prodúcese un cambio na dirección da Autoridade Portuaria de Ferrol. Pasará a desempeñala José Antonio Álvarez Vidal, que ata agora era presidente de Portos de Galicia. Nado en Ferrol, licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, ten unha contrastada experiencia de xestión, 3 décadas na Xunta de Galicia, secretario xeral, despois director xeral de Xustiza e Administración Local, secretario xeral da Consellería de Política Agroalimentaria e entre 2009 e 2023 foi xefe territorial na Coruña da Consellería de Infraestructuras e no ano 2023 e ata a actualidade desempeñaba o cargo de presidente de Portos de Galicia. 2 nomamentos máis dos que o Consello tomou conta, non é competencia directa do Consello a proposta en nenhum momento, pero si tomar conta deles. Os nomeamentos producíronse polos seus respectivos órganos que teñen competencia para facer estes nomeamentos, pero doulles contas a que o Consello da Xunta de Galicia tomou razón destes 2 nomeamentos. O primeiro, na Empresa Pública de Servizos Agrarios Galegos, o seu Consello de Administración, acordou o nomeamento como novo xerente de Martín Martínez Abal. Nado en Ribadumia, no ano 77, enxeñeiro técnico forestal pola Universidade de Vigo e enxeñeiro de montes pola Universidade de Santiago de Compostela. Durante 5 anos foi xefe de obra en Traxa, despois incorporouse a Xaga, levaba traballando 19 anos en Xaga como director técnico. E o outro nomamento, a proposta do Consello de Administración do Xacobeo, 7 meses antes de que comece o gran ano de Galicia, o ano 27, faise necesario, estaba vacante o posto de comisario do ano santo Xacobeo 2027. O Consello de Administración do Xacobeo e o Consello da Xunta de Galicia toma razón do nomamento de Marcos Gómez Román. Vilalbés, do 81, é licenciado en xornalismo pola Universidade de Santiago de Compostela, redactor de AGN, de Europa Press e do Diario Xornal de Galicia, e dende o ano 2009 incorporado á Xunta de Galicia, como saben, con responsabilidades como xefe de prensa na consellería en que eu ocupaba o posto de conselleiro, en Consellería de Presidencia, e despois tamén na vicepresidencia. Entre novembro de 2020 e maio de 2022 foi director xeral de comunicación da Xunta de Galicia. Deixou o cargo para traballar o carón do presidente do Partido Popular e despois regresou a Galicia e actualmente era asesor no gabinete da presidencia da Xunta. Venderán que, neste caso, en todos, por suposto, no neste caso, desexo que teña unha especial sorte, confío na súa valía, na consciencia da importancia do cargo que asume, moi cerca xa do Xacobeo 2027. E, en xeral, por suposto, quero agradecer o traballo de todas as persoas que os cesan nos seus cargos e desexarlles a mellor das sortes nos rumbos profesionais dentro da Administración ou fora que emprendan a partir de agora e, por lo tanto, toda a sorte e todo o agradecemento a Javier Arias Fouz, a Agustín Reguero Campo, a María Quintiana Pérez, a José Ramón Parada Jorgal e a Francisco Barea Paz. Quedarían, despois destes nomeamentos e ceses, 2 postos competencia do Consello da Xunta de Galicia, o seu nomamento sin cubrir, o que agardo é que, dende logo, neste mes, e se pode ser no próximo Consello ou no seguinte, queden feitos os nomeamentos das 2 vacantes que ahora mesmo permanecerían, que serían Portos de Galicia e a Secretaría Xeral de Emprego, para completar esta remodelación e que o Goberno siga funcionando coa normalidade coa que veu facendo a toda agora. Despois destes, decía que sempre que se producen van como primeiro acordo do Consello, paso a asuntos ordinarios. O primeiro, a proposta da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, na súa responsabilidade de infraestructuras, acordo de especial relevancia neste momento. Falo da AP9. Lembrarán que o ano pasado houve un ditame da Comisión Europea que cuestionaba a legalidade
da prórroga da concesión da P9 ata o ano 2048. Neste ditamen se lle daba un último aviso ao Goberno Central e se advertía que España podería ser levada ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea se non tomaba as medidas axeitadas cos correspondentes riscos indemnizatorios. Solicitamos inmediatamente por escrito e en varias ocasións ao Ministerio de Transportes que nos dera conta, nos facilitase as respostas e as alegacións trasladadas á Comisión tras o seu ditamen sobre a P9. Nos foi denegada esta información. Despois desta denegación, a Xunta presentou un recurso contra o Ministerio para exixir por vía judicial o acceso a estes documentos. E se isto xa tiña unha enorme importancia no principio, cobra moitísima máis importancia no contexto actual no que ven de impulsarse, como todos coñecen, unha proposición de lei no Congreso de transferencia da P9 a Galicia. Xa é coñecida a postura da Xunta de Galicia sobre o contido desta proposición de lei, non dende logo sobre a transferencia, que sempre impulsamos e seguimos impulsando, pero a Xunta defende que o traspaso non se pode facer a calquera prezo, ten que vir acompañado dos recursos económicos necesarios e, dende logo, a proposta que coñecimos a semana pasada presente unhas enormes diferencias para mal respecto do que aprobara por unanimidade o Parlamento galego. E, dende logo, o que non ten ningún sentido é que Galicia se pretenda que Galicia asuma unha infraestructura que está suxeita a este proceso de infracción sen coñecer todos os datos sobre a súa situación e vendo que Galicia podría ter que asumir os custes económicos derivados do que finalmente se decidira por unha prórroga que non acordou a Xunta de Galicia. Por lo tanto, como a Audiencia Nacional vende a admitir a trámite o recurso que no seu momento presentou a Xunta de Galicia contra a denegación do Ministerio, hoxe acordamos presentar xa o escrito de demanda ante a Xustiza para exixir que o Goberno achegue a información que lle trasladou a Comisión Europea logo do seu ditamen sobre as prórrogas da AP9. Cambio de asunto de Consellería, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos un proxecto piloto, primeira vez que se vai facer, para habilitar refuxios climáticos nas praias dirixidos a persoas con mobilidade reducida. A idea é que xa estean disponibles este verán, a partir do mes de xullo. O obxectivo é crear espazos nos que podan protexerse das altas temperaturas, do sol, ante, por exemplo, varios días continuados con estas altas temperaturas. As persoas con mobilidade reducida serán lugares cubertos, amplios, con accesibilidade para cadeiras de rodas. E xa digo que é un proxecto piloto, investimos inicialmente 100.000 euros, e estará ubicado en playas dos concellos de Portodosón, Viveiro e Baiona a partir do mes de xullo, deste mes de xullo, é dicir, dentro de apenas mes e medio. Cambio de acordo de Consellería. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos iniciar a tramitación dun decreto que crea a figura do itinerario cultural de interese autonómico. Creo que todos estamos de acordo en que a cultura pode supoñer tamén un gran atractivo turístico, ben xestionado, dinamiza vilas, núcleos do rural e, polo tanto, planificando e promocionando rutas que, a través da súa historia, a súa tradición, o seu patrimonio, permitan difundir a nosa cultura e a nosa identidade, tamén se poden obter resultados do punto de vista económico e do turismo. Por tanto, esta é a intención deste decreto, que, xa digo, crea a figura do itinerario cultural de interés autonómico e que vai prever que estes itinerarios poidan ter ou ben unha localización xeográfica concreta, donde haxa elementos patrimoniais, históricos, etnográficos que os justifiquen por si mesmo, ou ben poden ser temáticas, é dicir, unir diferentes puntos da comunidade que non estean en un continuo xeográfico, pero que teñan eses nexos de unión que lles dea ese valor como itinerario cultural de interese autonómico. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe acordamos lanzar unha convocatoria de axudas para que os 84 centros de información á muller que funcionan en Galicia teñan estas axudas para o seu funcionamento. Son de titularidade municipal, pero funcionan nunha parte importante coas achegas económicas da Xunta de Galicia. 5 millóns de euros para esta convocatoria de axudas para os 84 centros e, ao mesmo tempo, como acabamos de coñecer e difundiremos nos próximos días o resultado dun estudio sobre a situación destes centros, despois de facerlle enquisas especialmente aos traballadores dos Centros de Información á Muller e tamén aos concellos
que son titulares dos mesmos, acordamos tamén iniciar a tramitación dun novo decreto para regular os centros de información á muller, adaptalos á situación actual, ás demandas das persoas que traballan neles e que sigan cumprindo unha función fundamental como veñen facendo en 84 municipios, en máis, porque en realidade atenden a moitos máis concellos daqueles nos que están ubicados. Este novo decreto vai ter 4 liñas estratégicas que se basearán en renovar os recursos técnicos en materia de DOSCIN, agilizar e simplificar os procesos que neles se desenvolven, reforzar a cooperación con outras administracións, xa digo que son centros municipais, e poñer aínda máis en valor as súas actividades para que sexan coñecidos e utilizados polas persoas que os necesitan, basicamente mulleres e os seus fillos e fillas. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Presidencia nas súas competencias de mobilidade, autorizamos licitar a concesión do Servizo Público de Transporte de Viaxeiros por Estrada na comarca do Barbanza, 13,6 millóns de euros ata ano 2030. Vai haber melloras sustanciais, máis frecuencias, mellores horas de autobús, 13 concellos vanse poder beneficiar e hai varias novidades, pero a principal vai ser que vanse reforzar as conexións diarias con Santiago. A partir de entrar en vigor do novo contrato, todas as liñas que unen Ribeira e Santiago van ser directas por autoestrada e sen paradas. Isto permitirá que suben as frecuencias, un bus a Santiago cada hora durante as horas centrais do día, de luns a venres, e cada dúas nas fins de semana. E, ademais, parte destes servizos, porque así os demandaban os usuarios, estarán adaptados ás quendas do persoal do hospital basicamente do Hospital de Santiago ou do Hospital do Barbanza. Cambio de acordo de Consellería, isto non é un acordo, é un balanzo que coñeceuse o Consello da Xunta de Galicia, presentado pola Consellería de Medio Ambiente nas súas competencias respecto a augas de Galicia, e o que fai analizar os proxectos que agora mesmo están en funcionamento ou que iniciaránse en breve prazo para colaborar cos concellos nunha competencia que é municipal, pero que, sen unha dúbida, necesitan o apoio da Xunta de Galicia. Estou falando da mellora dos sistemas de abastecemento de auga potable, as coñecidas como ETAPS. Ben, este informe o que di é que a Xunta de Galicia, nos vindeiros 3 anos, vai destinar 31 millóns de euros a mellorar o servizo de abastecemento de auga que reciben nos 9 proxectos 305.000 galegos en 26 concellos, nos 9 proxectos que son obxecto deste balance. As principais actuacións, pois, por exemplo, esta xa está case rematada a ampliación da estación de tratamento de auga de Padrón, casi 11 millóns de euros para Barbanza e Arousa, para os veciños de todos estes concellos. Inicio de xeito inmediato dos traballos para mellorar o abastecemento en Ares, 4 millóns, para solucionarse todos os problemas de presión, sobre todo no Brao. E Concello de Baiona renovar a Estación Municipal de Tratamento de Auga Potable 2,7 millóns de euros e, ademais, a 13,6 para facer melloras en moitos concellos, Baralla, Ordes, Castro de Rei, Frade, Rábade, en a comarca do Salnés. Todo isto referido aos vindeiros 3 anos e a estacións a ETAPS, Estacións de Tratamento de Auga Potable, competencia e propiedade dos concellos os que auxiliamos con estes máis de 31 millóns de euros. Consellería do Mar, seguimos desenvolvendo as axudas acordadas nun Consello da Xunta de Galicia, os que dicimos conta, para axudar as cofradías a paliar os perxuizos derivados de todas as choivas deste inverno. Recordo que eran 22,7 millóns de euros. Xa anunciamos colaboración con varias confrarías, Noia, Muros, Vilasoán e Ose. O convenio o que os aprobamos é de colaboración coas confrarías de Vilanova de Arousa e Boiro para rehabilitar os bancos marisqueiros afectados polos temporais deste inverno. Casi 2 millóns de euros vanse a dedicar estas dúas cofradías para que participen 200 persoas en tarefas de rareo, limpieza de praias e sementar bivalvos. Cobrará cada persoa das que participen nestes traballos 700 euros ao mes pola súa colaboración na regeneración dos bancos nos que traballan estas cofrarías. Seguimos no sector primario, a proposta da Consellería de Medio Rural, e desenvolvendo unha figura que cada vez está tendo máis aceptación para reducir o número de terras en desuso ou abandono. Estou falando dos polígonos agroforestais. Xa temos en marcha 29 polígonos de titularidade pública en Galicia, que van permitir poñer en valor alrededor de 5.000 hectáreas que estaban en desuso abandonadas
e 23.000 parcelas. Ben, a novedade, facemos unha nova declaración de utilidade pública dun polígono forestal, pero neste caso vai ser o primeiro polígono de titularidade privada, de iniciativa privada, que se desenvolva en Galicia. O primeiro polígono agroforestal de iniciativa privada en Galicia, respecto do cal o Consello da Xunta declara a súa utilidade pública. É un polígono de Alto Castiñeira, entre os concellos ourensáns de Ribadavia e Cenge, e a actividade principal serán cultivos leñosos, especialmente viñedos, estamos falando de unha zona vitivinícola, e tamén para pastos de carácter permanente. A proposta da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, pero agora nas súas competencias de vivenda, dous acordos. Seguimos desenvolvendo a figura das ARIs, das áreas de rehabilitación integral, que é unha figura que permite a concellos e tamén os veciños desta zona recibir axudas para reforma dos edificios incluídos nestas áreas e das vivendas. Pois ben, hoxe declaramos o núcleo de Oseiro, no Concello de Arteixo, como nova área de rehabilitación integral. É a segunda área que se declara neste municipio de Arteixo, a primeira foi Meicende o Petón, e esta declaración vai supoñer unha área de máis de 200.000 metros cuadrados, nos que hai casi 700 vivendas que poderán acceder agora con máis vantaxas e máis cantidades a axudas para a súa rehabilitación. E xa con esta declaración son 80 as áreas de rehabilitación integral que existen en Galicia, distribuídas en 46 concellos. Outro acordo en materia de vivenda, seguimos desenvolvendo os acordos para cumprir o obxectivo de duplicar o parque público de vivendas en 4 anos. Son dous acordos, un afecto ao Concello de Sanxenxo, 40 novas vivendas de promoción pública. Hoxe licitamos a redacción do proxecto de construción, vanse construir nunha parcela que cedeu o Concello, na Rúa das Cunchas, e vanse destinar a alugueiros con precio social, 40 vivendas de promoción pública no Concello de Sanxenxo. E o segundo acordo, isto xa é execución, licitación da construción, da execución de 41 vivendas. Seguimos unha semana máis actuando no Concello de Vigo, na zona onde a Xunta de Galicia está centrando os principais esforzos. Estou falando do barrio de San Pallo de Navia, en Vigo. 41 vivendas, 9 millóns de euros, hoxe licitamos as súas obras de construción. Cambio de acordos e de consellería, varios acordos en materia de sanidade. O primeiro ten que ver coa saúde mental. Hoxe acordamos convocar axudas incrementando un 26% a convocatoria anterior para seguir desenvolvendo programas sociosanitarios no eido da saúde mental. 1,7 millóns de euros para entidades sin ánimo de lucro que traballan neste eido da saúde mental. Hai varias novidades. A principal é que vanse subvencionar proxectos específicos dirixidos á saúde mental na infancia e na adolescencia, con iniciativas de prevención, apoio ás familias ou para promover a inclusión de rapaces que teñan un diagnóstico de enfermedade mental. É dicir, esta convocatoria iría especificamente ou con máis fincapé dirixido a proxectos que teñan que ver coa saúde mental na infancia e na adolescencia. Outro acordo en materia de sanidade, seguimos apostando polas terapias de vanguarda, especialmente en oncoloxía. A revolución en canto a fármacos na oncoloxía está vindo, sin ninguna dúbida, dos chamados medicamentos CAR-T, que se elaboran con células do propio paciente e que son moito máis eficaces e teñen menos efectos secundarios. Xa contamos, como saben, con o noso propio centro para fabricar este tipo de fármacos, pero hai outras clases de fármacos CAR-T que non se producen no centro en Galicia, por lo tanto, siguen tendo que ser adquiridos. Recordarán que hai uns meses anunciábamos a compra de 2 fármacos CAR-T contra o chamado mieloma múltiple, un tumor hematolóxico. Eran 100 millóns de euros para beneficiar a 250 pacientes. En esta liña vai o acordo que hoxe adoptamos. Son 21 millóns de euros para a compra dun novo medicamento CAR-T dirixido tamén a pacientes con diferentes cancros de sangre. E a previsión é poder beneficiar ata algo máis de 30 pacientes de cancros de sangre ao ano. E o último acordo en materia de sanidade, dentro da Estrategia de Enfermidades Raras, aprobada no seu momento pola Xunta de Galicia, da que dimos conta, ten un horizonte ata o ano 2030, 400 millóns de euros.
o que facemos é ir desglosando en acordos executivos esta estrategia xeral. E hoxe demoslle luz verde nesta liña a un programa de rehabilitación a domicilio dirixido a rapaces que teñan algún tipo de enfermidade rara. É unha nova liña que non existía a toda agora e que poñeremos en marcha inmediatamente. Está pensado para menores de 15 anos diagnosticados de algunha enfermidade rara e incluye servicios de fisioterapia, logopedia ou terapia ocupacional. E, ademais, a rehabilitación pode ser presencial, con desplazamento dos sanitarios ao domicilio do rapaz, ou tamén de xeito telemático, a través da telemedicina, ou combinando, que será o máis normal, ambos sistemas. Serán os médicos e os traballadores sociais os que seleccionen que pacientes poden ser rehabilitados, pacientes de enfermedades raras poden ser rehabilitados no seu propio domicilio, tendo en conta criterios como o nivel de dependencia que teña o paciente, a distancia ao servicio de rehabilitación ou as condicións técnicas en canto ao acceso tecnolóxico dos fogares onde estén os rapaces. Acordo da proposta da Consellería de Educación ten que ver cos avances que seguimos impulsando no que é unha historia de éxito. Estou falando da formación profesional, esa revolución silenciosa que a Xunta de Galicia ven impulsando há moito tempo. Hoxe demoslle luz verde a ofrecer no vindeiro curso máis de 50.000 prazas de novo ingreso en formación profesional. Un ano máis volve a ser un récord na oferta, porque tamén sube moito a demanda, e case 1 milleiro máis que no curso que está a piques de rematar, e volve a ser a cifra máis alta da historia na oferta de prazas de novo ingreso en formación profesional. Hai varias novidades, destaco as dúas máis importantes. A primeira é que poñeremos en marcha o primeiro ciclo internacional de FP nun centro público de España, e vai ser nun centro público de Galicia, o Instituto Fernando Wirth na Coruña. Vai combinar o currículo galego-británico, permitirá obter unha titulación internacional, válida en moitos países, ademais de España e Gran Bretaña, e o ciclo, o que afecta esta primeira iniciativa, é o ciclo superior de desenvolvemento e aplicacións multiplataformas. Insisto, primeiro ciclo internacional de FP en España. E a segunda novidade busca evitar ou mitigar o abandono escolar, especialmente nas disciplinas de FP onde máis se produce, e esta iniciativa consiste en ofrecerlle a alumnos de 2 ciclos de grado básico, que van ser os ciclos de cociña e servizos en restauración dun centro de formación en Compostela, ofrecer esas posibilidades de que accedan directamente ao grado medio sen ter que presentar ningunha solicitude ni facer ningunha proba de acceso. É dicir, para evitar o abandono que se produce entre un ciclo e o ciclo superior, facilitamos todo o posible a transición dun ciclo a outro. Estas son as principales novidades. Por darles algún dato máis, vai haber nesta nova oferta que os aprobamos 159 ciclos de FP, un novo ciclo respecto ao ano pasado, 33 másteres en FP, 4 máis que o ano pasado, 27 títulos de alta especialización, 6 máis que o ano pasado, e sufre un incremento moi importante, porque hai unha demanda moi importante das chamadas formacións aceleradas. Vai haber 45, que son 34 máis que no curso que agora remata. Un aumento do 89%, son formacións que duran un máximo de 6 meses, xa hai máis de 1.800 e teñen cada vez máis demanda para incorporación inmediata ao mercado de traballo. E, ademais, tamén triplicamos as horas de FP básica para adultos, os cursos, chegando a 144. Penúltimo acordo, antes do acordo central deste Consello, a proposta da Consellería de Presidencia, desenvolvendo un protocolo específico co que xa contamos, e que está pensado para limitar a actividade deportiva cando hai alertas por fenómenos meteorolóxicos. Ata agora é un protocolo homoxéneo, é dicir, non distinguía os tipos de deporte e cando se tomaba unha decisión de suspensión ou de limitación por un fenómeno adverso meteorolóxico afectaba a todas as prácticas deportivas. Ben, é certo que isto tiña que ser correxido porque non todas as disciplinas deportivas teñen as mesmas características específicas a hora de practicalo, e, polo tanto, pódense facer asustes sin poñer nada en risco. Principalmente, no que é o obxecto desta modificación do protocolo, que son os deportes acuáticos. Hoxe aprobamos actualizar, polo tanto, este protocolo cando se trate de actividades náuticas e acuáticas e haxa unha alerta meteorolóxica. Hai varias novidades. As principais, moi rapidamente, decilles que no caso da alerta laranxa por choiva, seguirán suspendidas actividades deportivas no exterior, pero en cambio, poderán facerse excepción nos deportes acuáticos. No resto non, pero nos deportes acuáticos sí.
Na alerta laranxa por fenómeno costeiro suspenderase todo o deporte no mar salvo os que se levan a cabo en augas resgardadas, rías e baías, e, cando falamos de surf, establecense uns criterios técnicos para decretar a suspensión. Ondas de 4 metros, evento que chega a 47 nós. E cando haxa vagas de calor, será a Comisión de Alertas Meteorolóxicas a que decida se suspenden as actividades deportivas e o programa SOGADE e non se suspenderán os deportes que se realicen no litoral. E nos concellos do interior recomendarase non practicar nas zonas centrais do día. E no resto de alertas non haberá cambios no protocolo. E último acordo, agora a conselleira de Economía explicará máis polo miúdo, ten que ver co anuncio longamente esperado e o acordo respecto da implantación en Galicia, en Europa, vai ser o primeiro proceso industrial que faga a multinacional chinesa SAIC, que é propietaria de varias marcas de automóviles, as máis coñecidas, a marca MG e Maxus. Xa hai tempo que esta multinacional china trasladou o seu interese por instalarse en Europa con varios emplazamentos. Galicia era un dos valorados, por moitas circunstancias, por resumilas nunha, hai máis, lóxicamente, pero creo que a fundamental é a amplia tradición punteira que Galicia ten no sector do automóbil, da fabricación tanto de vehículos como de componentes. Bueno, se pode imaginar durante todos estes meses e coa discreción obrigada polo envergadura deste proxecto, celebramos moitas reunións entre a empresa e a Xunta de Galicia, moitos encontros que culminaron coa viaxe a China, que tanto a Conselleira de Economía como eu efectuamos, recordarán, alrededor de hai 3-4 semanas. Pois ben, logo de todo este proceso, podemos anunciar que a multinacional china SAIC vende solicitar oficialmente a tramitación do seu primeiro proxecto industrial que vai facer en toda Europa e que estará aquí, na nosa terra, en Galicia. E que, consecuentemente, con logo desta solicitude oficial de SAIC, a Xunta, no Consello de hoxe, acordou a súa declaración como proxecto industrial estratégico. A proposta desta multinacional, ora o explicará máis polo miúdo a conselleira, consiste nunha zona industrial que vai estar entre o Porto Exterior de Ferrol e o Concello das Pontes de García Rodríguez e que, en total, nesta primeira fase, vai supoñer a creación de 2.300 postos de traballo. Nesta primeira fase, insisto. A previsión é iniciar as obras no ano 2027 e que a fábrica estea operativa antes de que remate o ano 2028. Por lo tanto, xogamos con prazos e con trámites, logo dun traballo de preparación moi concienzudo, que agora tamén haberá que seguir e executar tamén con moita precisión. O investimento inicial é de 200 millóns de euros e o obxectivo de produción nesta fase é de 120.000 vehículos ano. Por tanto, agora queda un traballo longo todavía, un traballo concienzudo, como foi a toda agora, en estreita colaboración co resto das administracións que teñen competencias na tramitación. En esta liña, quero agradecer a implicación do Goberno Central especialmente nesta recta final das negociacións, no convencemento que o desenvolvemento e a creación de emprego e dun proxecto tan importante para Galicia como este é un obxectivo que ten que ser compartido por todas as administracións con independencia da súa cor política. Por lo tanto, agradezo esta implicación, especialmente nesta fase final, e agardo, estou seguro que será así, que polo interés de Galicia se siga mantendo durante todo o proceso que se inicia a partir de agora. Para explicacións máis polo miúdo, como decía, dou a palabra á Conselleira de Economía. Ben, pois, bo día. Dicía xa o presidente que acabamos de declarar proxecto industrial estratégico o proxecto de implantación nas cidades ou nos concellos, máis ben de Ferrol e As Pontes de SAIC Motor.
A razón fundamental é o que, en primeiro lugar, creo que temos que pôr en valor é a condición de Galicia cun tecido automobilístico integral, estruturado, coordinado e que, polo tanto, pois é un dos tecidos productivos automobilísticos máis maduros en España e en Europa. Isto, xunto coa situación e a logística que ten a nosa comunidade, pois son vantaxes competitivas que permitiron a Galicia entrar nesta carreira, se se permite a expresión, e conseguir que o proxecto finalmente pois decida implantarse en Galicia. Temos aquí nunha diapositiva o que significa SAIC, que creo que é coñecida, pero bueno, é un xigante de automoción, ten actualmente traballando en todo o mundo 180.000 persoas traballadoras, está tendo unha cifra de negocio superior a 80.000 millóns de euros, e vendendo no ano 25 en máis de 170 mercados internacionais, máis de 4,5 millóns de vehículos. Que vai supor a implantación deste proxecto que, como ben dicía o presidente, iniciamos a primeira das fases do que esperemos supoña a implantación de SAIC en Galicia. Bueno, pois SAIC plantexa nesa solicitude de proxecto industrial estratégico a creación do seu centro industrial e logístico en Europa, na nosa comunidade, en Galicia. E a partir de aí plantexa xa esa primeira fase de inicio do proxecto a que se refería o presidente, que supón ese investimento de 200 millóns de euros, a maiores pois xeraría 2.300 postos de traballo, 1.000 directos vinculados á fábrica que vai crear no Porto Exterior de Ferrol, 1.000 indirectos e 300 postos no centro industrial que pretende crear nas Pontes. A produción inicial desta primeira fase serían eses 120.000 vehículos o ano, e creo que hai un mapa así aí onde se observa como vai configurar o complexo industrial SAIC. Como poden ver, prevé desenvolverse unha parte das instalacións no Porto Exterior de Ferrol, pero, como se manifesta expresamente na solicitude de proxecto industrial estratégico por parte de SAIC, a súa intención, e así o di, é a medio e longo prazo converter a comarca de Ferrolterra e As Pontes nun hub industrial e logístico, conseguindo materializar a totalidade dos procesos productivos. As novas empresas que se queiran implantar para dar precisamente cobertura e a fabricación de componentes a esta fábrica de SAIC, pois poderán facelo en zonas diversas da comarca. Unha delas é a área empresarial de Mandiá, que saben que hai uns consellos, aprobamos o inicio da tramitación deste solo industrial en Ferrol e tamén, por suposto, na zona de transición xusta, a zona industrial de As Pontes. En consecuencia, e cos datos que figuran na solicitude de proxecto industrial estratégico, se conseguimos que o proxecto se consolide neses términos na comunidade, estaríamos falando do maior proxecto industrial internacional que chegou a Galicia nas últimas décadas e, dende logo, é a maior atracción de capital estranxeiro a Galicia no que vai de século. Nesta diapositiva poden ver un pouco máis polo miúdo o que xa explicaba o presidente referido aos meses de negociación e traballo que leva a Xunta de Galicia con esta empresa. En outubro de 2025 é cando SAIC manifesta por primeira vez a Oficina Económica de Galicia o seu interese por implantarse quizáis na comunidade, porque nese momento se estaban baraxando outras localizacións, creemos que noutros puntos de Europa e, dende logo, en España. Neste momento se activa todo o funcionamento da Oficina Económica do IGAP e da Secretaría Xeral de Industria e, dende entón, durante 8 meses, que están aí un pouco reflectidos, se levaron a cabo máis dun 100 de reunións con esta multinacional. Foron reunións técnicas, xurídicas, de localización, visitas ás distintas zonas industriais da comunidade, traballos de planificación industrial, bueno, un traballo inxente, pero que evidentemente é imposible reflectir nunha sola transparencia. Durante estes meses, a Xunta de Galicia puxo sobre a mesa a totalidade do catálogo comercial que temos. Isto quere dicir que puxemos sobre a mesa a totalidade das zonas industriais de Galicia.
En concreto, todas aquelas que, por suposto, poderían ter capacidade polas súas características para acoller un proxecto desta envergadura. Ensinouselle a SAIC os terreos na Plisán, a zona loxística do Porto de Vigo, na zona sur, diversas localizacións na zona norte, con saídas polos portos da Coruña e de Ferrol. SAIC visitounos todos, estudiou todas as posibilidades que se daban en Galicia, noutras localizacións, e finalmente escolleu instalarse nesa zona de Ferrolterra e As Pontes porque é a opción que aseguran é mellor e a que mellor se axusta ás súas necesidades tanto operativas como logísticas en Europa. Cando, despois dos primeiros 6 meses de traballo, máis ou menos no mes de marzo, consideramos, polas negociacións mantidas con SAIC, que o proxecto estaba maduro, suficientemente maduro, presentámolo ao Goberno Central, cuxa colaboración, e tamén o mencionaba o presidente, temos que dicir que foi exemplar. Dende o primeiro momento, os responsables económicos de Moncloa, así como tamén os cargos do Ministerio de Industria e Turismo e do Ministerio de Economía, Comercio e Empresa, recibiron o proxecto con toda a seriedade que cremos que merece e así mantivemos en concreto 3 reunións de máximo nivel xunto con responsables da multinacional e cargos do Goberno Central. Como digo, a coordinación foi máxima e sigue sendo máxima e absolutamente imprescindible para que o proxecto saia adiante. Este aliñamento institucional ten que continuar porque aí se observa perfectamente os 3 procedementos que temos que tramitar para que o proxecto industrial e logístico de SAIC poida estar autorizado e, polo tanto, poida sair adiante. Ademais do proxecto industrial estratégico, que, como saben ben, engloba toda a tramitación ambiental e demais autorizacións ou licencias, todas elas coordinadas pola Secretaría Xeral de Industria, é preciso tramitar outros 2 procedementos previos ao inicio das obras e da operación de SAIC. O primeiro deles será o otorgamento das concesións portuarias para a parte do proxecto que pretende instalarse no Porto Exterior de Ferrol. E o terceiro, pero como digo, non por esa orden, ten que ser todos paralelos e igual de importantes, esa autorización de investimento estranxeiro que ten que otorgar para calquera investimento de empresa fora da Unión Europea o Consello de Ministros. Co cal é esencial, como digo, que os 3 procedementos estean coordinados, que se sean coherentes e que se sean tramitados nese prazo tan exixente que refería o presidente. Cales son os próximos fitos? Ben, pois a Xunta de Galicia, por suposto, e como non pode ser de outro xeito, imos seguir liderando a coordinación do todo o proceso e contamos con que esa colaboración mantida ata o momento vai continuar sendo pois así de leal e de efectiva ata o final. Creamos, acabamos de dar conta ao Consello, un equipo especializado da Oficina Económica de Galicia para pilotar a partir de agora o acompañamento, seguimento e coordinación dos 3 procedementos relacionados coa iniciativa. Isto é necesario, en primeiro lugar, porque é imprescindible que a información que teñamos as 3 administracións e tamén, por suposto, os 2 concellos implicados sexa a mesma e que os 3 expedientes estean absolutamente coordinados, aliñados e sexan coherentes. É tamén imprescindible ter esta coordinación partindo de que a construción da fábrica, tal cal o manifesta SAIC na súa solicitude, ten que darse no ano 2027 e SAIC conta con empezar operacións e produción no ano 2028. Temos que dicir que os compromisos da Xunta sobre a rapidez e a axilidade na tramitación do proxecto industrial estratégico teñen sido clave para que SAIC presentase esta solicitude en Galicia. E para rematar, salientar a oportunidade industrial e económica que se abre co inicio deste proxecto. Ferrolterra leva décadas merecendo unha oportunidade así. É unha comarca ademais recoñecida, como saben, como zona de transición xusta, que viviu a dureza da reconversión industrial e que sempre soubo reinvertirse e creemos que agora vai poder facelo de novo. Eu estou convencida de que toda Galicia celebrará a implantación deste proxecto industrial. SAIC se compromete a que unha parte moi significativa do aprovisionamento sexa de orixe europeo. En este sentido, imos velar todas as administracións con que unha meirande parte dos componentes que utilice SAIC sexan de fabricación local.
O noso sector automobilístico actualmente agrupa máis de 80 centros produtivos en Galicia, todos eles coordinados por CEAGA, e, polo tanto, e con este grado de fabricación local, o que se compromete SAIC, estes centros vanse ver reforzados na súa actividade e na súa estabilidade industrial, propiciando a atracción de novos investimentos ao sector automobilístico de toda Galicia. E a segunda mensaxe, ademais desta oportunidade que supón, como digo, pola súa fabricación local a todo o sector da automoción galego, a parte do crecemento que vai supoñer coa creación de novas fábricas de componentes, é a necesidade de prudencia, porque estamos, o mencionaba o presidente, comenzando un proceso, como poden ver, moi longo, complexo e que esperamos, por suposto, chegue a bo porto, pero creo que ese traballo silencioso tamén feito ata o momento foi clave para que agora mesmo podamos estar dando este paso. Pero, sen dúbida, repito, queda un longo treito por percorrer ata que todo o complexo industrial e logístico automobilístico que se xere no norte de Galicia sexa unha realidade tal cal o está configurando SAIC. A Xunta imos poñer, por suposto, todo o noso empeño garantindo a máxima rigurosidade técnica, ambiental do proxecto, como digo, exixindo a máxima produción en local e con estrito cumplimento a toda normativa. Agardamos que as restantes administracións fagan o mesmo. Eu engadiría que estou convencida de que isto vai ser así, porque o que a toda agora levan amosando tanto os concellos de Ferrol e As Pontes como os distintos cargos do Goberno Central. Nada máis, gracias. Non sei se hai preguntas. Hola, quería saber exactamente sobre os terreos da Autoridade Portuaria de Ferrol para a nova planta, se son os que está a ocupar Amper e se hai un acordo con eles, ou se van ser necesarios onde está a ocupar, onde ten un proxecto industrial Amper, se hai un acordo con eles para que deixen libres eses terreos ou se son outros. Bueno, creo que está ben claro aí que hai que tramitar as correspondentes concesións e as concesións solamente se poden lanzar sobre terreos que estean libres ou con concesións que estén en fase de saída, digamos, ou de extinción ou en incumprimento de algún tipo. Entón, isto, por suposto, é unha cuestión que ten que traballar a Autoridade Portuaria de Ferrol, pero é evidente que os terreos sobre os que aspira a ocupar SAIC e implantar a súa industria son terreos que van a estar libres no momento en que se outorgue a concesión. Sí, bons días. Con respecto aos postos de traballo, a produción local, insistiu niso, falaba de 1000 postos directos o comezo, que creo entender que era o comezo da fase. Pero hai a posibilidade de que haxa máis de 1000 empregos directos e 1000 indirectos, e logo da fase local temos insistido aquí que a industria chinesa traballa moito con componentes xa feitos e montados aquí. Sabemos que grado de producción local imos a ter hoxe en día? Sí. Vamos a ver, por suposto que vai haber máis postos de traballo. Eu coido que é bastante prudente dicir que se podemos completar todo o proceso tal cal o que está configurando o SAIC na súa solicitude, se xeraría un hub industrial automobilístico semellante ao que ten xerado Stellantis no sur de Galicia. En canto á fabricación local, creo que tampouco tendría moita escapatoria a empresa sobre esta fabricación local, a parte da exixencia que, por suposto, se lle está dando por parte do Goberno da Xunta e tamén do Goberno Central, en primeiro lugar, porque pagaría aranceles de non ter a fabricación garantida dentro de Europa, e creo que unha das razóns polas que as empresas automobilísticas chinesas están buscando implantación en Europa é esta. E a maiores de todo isto saben que está finalizando a súa tramitación, queda solamente xa a aprobación final do regulamento europeo que
lexisla sobre o Made in Europe. Este regulamento exixe como mínimo, exceptuando as baterías, un 70% de fabricación local, máis as exixencias sobre os componentes de baterías que ten o regulamento. Co cal, pois, con todo isto que lle acabo de dicir, parece case imposible que SAIC poda chegar a incumplir o que está materializando nesa declaración de solicitude de proxecto industrial estratégico. Listo, pois moitas grazas. Boa tarde. En primeiro lugar, sobre un dos anuncios do Consello, o nomeamento de Alfonso Villares, tendo en conta que o procedimento, o arquivo é provisional todavía, que farían vostedes se por algún motivo se reabre a causa? Despois, outros dous temas. Un é sobre o nomeamento da elección da directora do CEGAC. As críticas que houve nos últimos días do sector da arte en Galicia, en España, sumouse todavía hoxe o do Comité Internacional para Museos e Coleccións de Arte Moderna. Non lle preocupa que todas estas voces estean en contra deste proceso e tamén non lle preocupa que se dea unha mala imaxe de Galicia. E, por outro lado, sobre a posibilidade dunha moción de censura, que riscos en España? Que riscos pensa que afrontaría Alberto Núñez Feijóo en caso de que presente o PP unha moción de censura, sen ter atados os apoios para gañala? Gracias. Un momentiño. Moi ben, a primeira, bueno, eu creo que no momento en que Alfonso Villares abandonou o goberno, bueno, explicou que o facía que acababa de ser imputado e mentras persistise esa situación, ele entendía, dende logo, eu estaba de acordo tamén en que non procedía a súa presencia no goberno. Coñecen que logo de casi un ano se produciu un arquivo, por lo tanto, eu decía tamén, cando falaba do seu nomeamento, a situación mudou completamente. Non vou facer futuribles, dende logo, non atopo ninguna razón, lóxicamente, a xustiza a que sempre ten a última palabra, non sei en que circunstancias se podía producir. O que estou seguro é que a coherencia que se observou a toda agora se seguiría mantendo sin coñecer esa hipotética situación que, lóxicamente, desexo que non se produza. A segunda pregunta, sobre este asunto xa explicamos moitas veces o proceder, as razóns, a maneira de actuar e de decidir o nomeamento da nova responsable do CEGAC. Por certo, a primeira muller que se vai facer cargo, e a partir de ali as críticas, basicamente, de persoas que se presentaron ao procedimento e cando veron que non foron seleccionadas empezaron a salir sucesivamente dicindo as cousas que están dicindo. Respetando todo iso, eu volvo a reivindicar a maneira de facer as cousas, a valía da candidata elexida. Pido que se lle deixe traballar, creo que é o mínimo que pode ter, e tamén, igual que hai xente que está facendo críticas, tamén estou seguro que hai moita xente que está de acordo con esta proposta e que o que lle interesa é que o CEGAC funcione do mellor xeito posible. E agardo que sexa así e, dende logo, todas as persoas teñen oportunidade de mostrar a súa valía logo de ser seleccionadas por un procedimento establecido con todas as garantías, con independencia de que aqueles que non foron seleccionados pois estean facendo os movimentos e determinados sectores culturais, insisto, determinados sectores culturais teñan a súa opinión e, ás veces, a expresen en voz máis alta que outros. Respecto á terceira pregunta, bueno, lóxicamente, cando se presenta unha moción de censura, que non teño nin idea se se vai presentar ou non, lóxicamente, existe a posibilidade de perdela e o risco de que non sexa así. Bueno, a mí gustaríame saber, por exemplo, cal é a opinión do BNG,
que estaría dicindo, máis ben, xa sei cal é a opinión do BNG, todo o que estaría dicindo si fora o Partido Popular e non o Partido Socialista o que estea todos os días dándonos, sendo protagonista dun novo escándalo, maior que o anterior, dunha nova actuación judicial, dunha nova actuación policial, todos sabíamos o que estaría dicindo e como estaría clamando por ese cambio de goberno. Agora resulta que non o están facendo, polo tanto, para ver se unha moción de censura pode prosperar, lógico é saber os apoios. Sabemos a incoherencia dos que podían ter, por exemplo, o BNG co seu apoio, xa sei, os diputados e as diputadas galegas do Partido Socialista, xa sabemos o que van facer. En todo caso, eu estou seguro que a decisión que tome Alberto Núñez Feijóo, sexa a que sexa, será moi meditada e será a mellor el xa dixo dende o principio, e eu estou totalmente de acordo con el, e que canto antes acabe este goberno, moito mellor. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira, acaban de manifestar con este anuncio de SAIC que a Xunta pretende crear un polo industrial en torno á industria do automóbil en Ferrolterra das Pontes. Xa no pasado vostede anunciou o compromiso con Galicia doutra compañía china, Century Tire, a través do impulso dunha planta de neumáticos en As Pontes que xeraría 750 empregos. Foi en marzo de 2023 e a xuño de 2026 nada sabemos. Que confianza pode ter os galegos en que o proxecto de SAIC saia adiante existindo o precedente de Century? Vai haber un comunicado oficial por parte de SAIC das súas intencións en Galicia? E por outra banda, quería preguntarlle tamén, dende hai unhas semanas, os traballadores que integran as listas de contratación da Xunta denuncian que o novo decreto 40/2026 empeora as súas condicións, xa que, entre outras cousas, cando aceptan un chamamento, son borrados de xeito automático de outras listas, impedindo que podan optar a melloras laborais. Algúns sindicatos xa convocaron protestas a semana pasada e tanto CESIF como a CIGA estiveron a valorar a posibilidade de recorrer o decreto ante a xustiza. Valora a Xunta abrir unha negociación como demandan os sindicatos para modificar as condicións do decreto? Teme a Xunta que poida escalar a situación ata a convocatoria dunha folga, especialmente entre o persoal do Servicio de Prevención de Incendios Forestais, que é un dos colectivos máis afectados pola medida? Grazas. Si, mire, a primeira, pois, eso amosa o difíciles que son estes procesos. E, dende logo, que a Xunta de Galicia cumple coa súa obriga de facer o posible para que os investimentos se produzan en Galicia. Sobre todo aqueles que tiñan posibilidades de producirse en moitos sitios, ao final, felizmente, vanse producir aquí. Eu non, dende logo, por temor a que non fructifiquen, non vamos a deixar de intentalo. E agardo, sinceramente, que este fructifique. Creo que iso é o que hai que facer. 100% de que os proxectos vayan para diante son moi complicados e dependen, en todo caso, de dúas partes. Dende logo, nós imos facer a nosa e todo o que este na nosa man para garantir todo aquilo que explicaba máis polo miúdo a conselleira que hai que facer a partir de agora. Solicitude, vostede falaba dunha declaración oficial da empresa. Bueno, eu digo que o acordo que tomou o Consello da Xunta de Galicia de declaración de proxecto industrial estratégico parte dunha solicitude oficial da empresa, senón en ningún caso podría terse adoptado. Respecto á segunda pregunta, mire, de logo, para máis detalles, o que lles pode dar é o conselleiro competente en materia de función pública que é o conselleiro de Facenda. Vostede falaba de algúns sindicatos, efectivamente, algúns que están de acordo e outros que non. Nun tema tan sensible como este, como é todo o que ten que ver cos servizos de extinción, creo que temos feito esforzos tamén respecto ao persoal moi salientables. Sempre hai quen pode estar de acordo e quen non. Sempre, lóxicamente, está o dereito dos sindicatos a promover unha folga, creo que nestes momentos sería especialmente complicado e nós, desde logo, para intentar ter todo listo, empezando polo persoal, que é o máis importante en vísperas da campaña de lumes forestais, eu podo asegurar que fixemos todo o posible. A partir de aí, negociación máis polo miúdo e remito á Consellería de Facenda. Tarde, presidente. Mañán ten un acto co presidente de Euskadi e o presidente de Cataluña en Barcelona, convocado polo Círculo de Economía, sobre a financiación autonómica. Neste sentido, bueno, xa é coñecido, non? Que Euskadi ten a capacidade, recaudan todos os seus impostos, ten un sistema de cupo, etc. En Cataluña hai un acordo asinado entre o PSC e Esquerra de camiñar hacia unha facenda que recaude cada vez máis tributos. En este sentido, a pregunta é se Galicia, desas nacionalidades históricas, é a que se queda sin apostar por unha facenda propia na que se vai recaudando todos os tributos. Gracias. Bueno, efectivamente, mañán teño xunto con
co Lendakari Pradales e o presidente Illa, invitados polo Cercle de Economía, unha mesa redonda para falar, bueno, como temas centrais, todo o que ten que ver con o Estado autonómico e seguro que financiamento. Eu, lóxicamente, con toda educación, como non podía ser menos, con toda firmeza e con todo o convencemento, vou argumentar o que creo que a mellor posición para Galicia, e creo que con Galicia a inmensa maioría das comunidades autónomas, algunhas o están dicindo, incluso algunha gobernada polo Partido Socialista. Por lo tanto, eso que vou facer aí, si outras comunidades autónomas teñen outros plantexamentos, estou seguro que os defenderán tamén aí, tanto o Lendakari como o presidente, farán o mesmo que eu pensando nas súas comunidades. Eu, dende logo, nas súas comunidades vou defender o que creo que é mellor para Galicia e volvo a decir para a maioría das comunidades autónomas e, dende logo, para o conxunto de España. Sí, bos días. En relación ao anuncio feito hoxe de reincorporar a Villares digamos, outra vez a Xunta, quería tamén vincular este nomeamento coa situación de outro político, de José Tomé, que tamén foi agora imputado pola Fiscalía. Quería preguntar se cree vostede que, neste caso, José Tomé tamén debe seguir a súa vida política ou debería renunciar a ela. Logo quería preguntar tamén en relación a moción de censura, non neste caso a de Madrid, sino a que se plantexa en Ourense, se está vostede de acordo en que é necesario que haxa un acordo entre as tres forzas políticas da oposición en Ourense en plantexar unha moción de censura e chegar a un acordo entre esas tres formacións para que haxa cambio de goberno tamén en Ourense. E xa, como última cuestión, quería preguntar se vostede, creo que vai estar, pero se o pode confirmar na visita do Papa en Madrid e se vai ter a oportunidade de falar con ele ou de trasladarlle algunha das inquietudes que pode ter o goberno galego, entre elas, se está plantexada unha futura visita a Galicia coincidindo co Xacobeo. Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, ao final é unha decisión persoal. Eu, máis que entrar na decisión tomada por José Tomé, creo que hai que falar máis da actitude do Partido Socialista. Que estaría dicindo, volvo a decir, que dixo no caso de Alfonso Villares. Que a día de hoxe, quen sabe moi ben o que pasou aí, máis que, ao final, sigue todo igual, cunha especie de disimulo que se fixo ali para que o Partido Socialista se seguira asegurando a presidencia da Diputación. E que vai pasar cando cheguen as eleccións municipais, que vai pasar na alcaldía de Monforte, que vai pasar con todos os cálculos respecto á Diputación. Eu creo que se viron tan claras as incoherencias, todo o que se exixe respecto aos outros e todo o que non se está disposto a facer cando afecta directamente, que creo que esta situación ten unha resposta que se resposta por si sola, valga a redundancia. Respecto á segunda pregunta, xa temos manifestado moitas veces, oiga, quen facilitou a situación que se está producindo en Ourense ahora, precisamente unha cuestión de confianza, foi o Partido Socialista, nunha deriva máis, non imposible seguir o que quere o Partido Socialista en Galicia e tamén en moitos concellos, o de Ourense é un exemplo, que ao final permitiu a posibilidade de aprobación dos orzamentos vinculada a unha cuestión de confianza. Moción de censura, nos dixemos sempre que estaríamos dispostos, pero a condición, lóxicamente, que o partido máis votado, que foi o Partido Popular, encabezara un candidato ao Partido Popular esa proposta de moción de censura. E a terceira, non sei se terei oportunidade de ogallá, eu creo que estas visitas son moi protocolarias e supoño que non será o momento. Se tivera un momento, claro que o faría, porque saben que o noso desexo é que o Papa, igual que agora vai a visitar 3 puntos da nosa xeografía, no ano santo estea. Creo que isto ten outros cauces, estamos traballando nelo e espero que fructifique. Con respecto ao relevo nos Sergas, quería saber as razóns de por que se cambia a persoa que era o xerente e se ten algo que ver coas folgas que houve aí atrás e ca situación que hai na primaria que vive bastantes dificultades. Grazas.
No, mira, a razón, eu decía ao principio, estamos encarando a segunda parte da legislatura e estimamos con toda a normalidade que en algúns departamentos se poden facer cambios. Este é un deles, un departamento moi exixente e, polo tanto, eu agradezo moitísimo o día de hoxe responsable dos Sergas todo o traballo que fixo e creo que abrir unha nova etapa baixo a dirección do mesmo conselleiro é algo bo e por eso o facemos con toda normalidade. Moi ben, moitas gracias.